Aí ven. O exemplo maravilloso de como os 87 anos de César Bonilla, os 84 de Benedita, Que alegría. pois a vida sonríe despois de traballar moito, eh? É dicir, porque estas cosas non veñen de casualidade. Non caen do ceo. Os fogazás quedan atrás. Ves? Estar en forma con 100 anos, ou 100 e pico. Home, ti Por tes pedir. Porque ti tes ventaxa correndo ali polos montes e corredoiras do Corgo, por San Fis, así calquera. Claro, Sí. o que pasa é que non teño detrás de que correr. Bueno, xa che puñéramos al... Sempre hai xente detrás de... Pero hai xente detrás de quen correr. Eu corro diante, Sí, claro. ou tú diante. Claro. Un detrás do outro. Exactamente. Bueno, que iba a decirvos? Testigo, Testigos. Testigo. A ver se nos dan un Óscar para as patacas Bonilla. Ten que ser. Ti crees que sí? Temos que mentalizarnos e facer con que sea realidad. Pois isto di Benedita Sánchez, isto está feito. Se o di Benedita Sánchez, temos que mentalizarnos, impulsar toda a forza de Galicia para que as patacas Bonilla... Gracias, Benedita. Polas nosas patacas. Bueno, en calquera caso, Non? con Claro, Óscar patacas. ou sin Óscar, os dous sodes unha vida de película e que levades adiante un exemplo de película para todos os que nos vedes. Moitas gracias. De verdade, Benedita. de verdade, querido César Bonilla. Será verdad. Non me Claro digan que é verdad. Isto é unha estampa de... Se o din galloso, será verdad. Isto é unha estampa do éxito profesional e persoal, que deben de ir unidos, pois non valen para nada. É dicir, se o éxito profesional non vai unido ao éxito persoal non vale de nada, o éxito profesional, para que? Toda coisa. O importante é que o corazón esté feliz. Sí, sí. Claro. Felicidades, César Bonilla. Estaremos moi Muchas atentos, gracias. eh? A tus Muy órdenes. atento. A tus órdenes siempre. Muchísimas gracias. Bonilla a la vista. Bueno, acompañas, tú que eres a veterana, acompaña a César, eh? Forte aplauso para eles. Qué grandes son.